Sí, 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 sí. Me escuchas a tope.
Está bonito, está bien.
sei, porque sí, sí, sí. Sí. Preguntilla, ¿cómo va a ser el partido? ¿Cómo ves? Pues es que Tú haces esto, eu vou a votación inicial, que se empezan a debatir os documentos e demais, e a partir de aí, pero bueno, de entrada, o sea, candidaturas y tal, ya más o menos, vamos a ver. David, eu tengo unha cosa para pero sempre eu creo esta Hai a cuestión, pero a cuestión é simple, non vamos a dar o noso informe político e as nosas enmendas a entonces debate, e aí hai un turno de palabra completo. pero quero presentarla igual, David. Onde está? A ver. Isto, cando se constitúa a mesa, Pero- deixa aí. Sí, pero que queredes que faga con isto? Porque non a hai agora. Entonces, Pero que conste en acta. non, perfecto. Presentas unha proposta de resolución. No, quero unha cuestión de orden. Quero unha cuestión de orden. Esa cuestión. Deixa aí que cando Bueno, se pois constitúa a entonces mesa... cando chegue o momento deste debate, lexe. Exactamente. Vale. Vamos a poñernos as cuestionadas. Así. Ya está. Intenta conseguir que a xente que nos toca ir neste arranque veñan, que es Iris, Sara e non sei quen máis falta. Dime, Vicario. Eu podo ver o momento da rendición, ou xa. Esta xa Pero de cabo non se vai sair este. sí, pero esta non parece que xa vai. Cantos soles na mesa? Dime. Cantos soles na mesa? 5. 2. Sí, sí. Unha desas e outra desas, xa está. Correcto. mira que sea la cousa... Estirámonos, queremos. Claro, a ser posible... Sí. Como a miña nota? No, eu dixo. Pero tú debes, se non votas. Porque é un pouco aquí. Sí, que cobre. Eu vou facer piso. Na calera cómoda, digo. Ai, temos as emendas. Temos as emendas.
Pero están nos documentos que se descargan. No, espera, déxame mirar. Está aí ao regulamento do plenario. A ver, que eu teño aquí, entonces aquí hai 4. Mira, é esta. No, 2. Pois non está, chico. E isto que é? Pero hai unha amenda neste sentido, demais. O sea, que non te preocupes. No, digo porque non che... Vale, hai unha que como esa. Vale, digo porque é que creamos un lío... Hola, Dani, dime. Espera, cuéntame. Pois se non aparece nada, non pode participar, claro. Xa, pero tú eres un mandado e... Moitas gracias, tío. Chao. Sí. Esto funciona xa. Dime. Esto funciona xa. Non o sei, sinceramente. Hola, Sí, no. non. Hola, benvidos a este plenario de En Marea. Por favor, ide ocupando na medida do posible as cadeiras. Antes de comezar, preceptivo darlle as grazas ao equipo de voluntariado que fai posible que teñamos unha xornada ordenada e agradable para todas e todos. Grazas. Vamos a xuntar a mesa. Xuntamos a toda a mesa. Antes de comezar, por favor, que toda a mesa se achegue aquí. Non hai mesa, espera. Todavía non hai mesa. Somos nós. Vamos a ver, temos unha cuestión de orden. Achegade, por favor. Temos unha cuestión de orden que houve un grupo de 14 persoas que intentaron acreditarse debido a varios temas diversos. Non foi posible a súa inscripción dentro do plazo. Entón, temos justificación escrita dos fallos e resposta. A resulta con resposta de resposta é reducir as imaxes para acreditar que estaba respondendo. Entón, solicita que se acepte a súa inscripción porque participar no plenario tanto destas persoas como que acredita que intentaban un plazo específico e non o conseguiron. Dice, a Coordinadora Nacional deberá someter esta cuestión ao plenario para que este decida no caso de que se acepte a miña reclamación. Puido que se acepte, non someter. Claro, no, pero es que o caso por caso es igual, o sea, esto é o caso por caso, entonces es que aparece aí un montón de xente e que non se atende e xa está. Correcto. Que no, que hai fallos técnicos con resposta. Dice, lógicamente, si te contén, si tú preguntas, dice, oye, non me va, dice, pues prueba esto. Dice, pues non me va, dice, pues prueba esto otro. Pero si al final non consigues, chicos, la culpa non será del soporte. Para que houve outra xente que tiene fallos técnicos, claro. Pero isto non hai que votar, ou si? Non hai que votarlo. O que lle distos hoteles, sabemos, Cristo.
Hola. Hola. Non? Hola. Hola, hola. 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 Hola, bo día a todas. Moitas grazas por acudir a este plenario de En Marea. Vamos a comezar, desculpado o retraso, a masiva asistencia provocou que nos colosáramos un poquinho nas mesas de acreditación e algunha incidencia tamén tivemos, entonces vamos a tratar de axilizar moito o debate para tratar de rematar en tempo a mañá. Entón, sen máis dilación, vamos a comezar xa a debatir o primeiro documento que se somete a debate, que é o propio regulamento que regula este plenario, vale? Entón, para que vos compoñades, temos aquí o regulamento para o plenario de Marea do 27 de 2018, ese é o documento, e temos 4 emendas aquí. Entonces, a primeira emenda que de engádega, presentada por Manuel Nogueira, por favor, se quere achegarse e empezar a defendela. Queredes? Sí, vale, correcto, sí. Vais a facer unha presentación do texto e despois empezamos co debate de emendas, vale? Pouquinho tempo, Gonzalo. A cañón. Ben, bos días. Bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, quería felicitarnos a todos e a todas por este magnífico resultado de participación que, sin duda, será positivo para o conxunto da organización, pero tamén para a aglutinación de forzas que permitan transformar este país, que ese é o objetivo último que nos plantexamos todos en este momento e no futuro. O documento que temos hoxe, moi rapidamente, para a súa presentación, é un documento para hoxe. No artigo 1 se establece que é regulamentar o desenvolvemento do plenario das mareas, por tanto, é un regulamento que establece única e exclusivamente o que acontece aquí hasta que cantemos o himno e nos marchemos para casa a seguir cas nosas actividades. Por ilustrar rapidamente os contidos que logo lembrará a mesa do plenario e, ao igual que en outras ocasións, establece as funcións da mesa do plenario, establece a mesa de relatores e como as ponencias serán defendidas por cada relator, establece o sistema de votación a man alzada, establece que non se admiten emendas en boche ou como se fixan ou como se poderán realizar as cuestións de orde, establece a mecánica do debate e establece tamén a posibilidade de, como en outras ocasións, realizar emendas ou resolucións especiais, que permitan dar canle a toda esa creatividade, preocupacións, ideas, necesidades que non encaixan a veces ou non se recollen nas ponencias oficiais. Por tanto, é o mesmo regulamento, exactamente o mesmo regulamento do que nos dotamos en outras ocasións, e isto establece unha primeira ventaxa que é importante para o caso, e é que dá certeza. Entramos aquí todos por esa porta sabendo exactamente cal va a ser o regulamento, sabendo exactamente cal van a ser as posibilidades de participación, sabendo exactamente cales son as ferramentas, sabendo exactamente cales son os mecanismos e definindo, por tanto, unhas reglas de xogo que atendan efectivamente as posibilidades de realizar un debate que sea democrático, plural, e esta é unha das expresións máis importantes para nós, pero tamén eficiente, permitindo un desenvolvemento áxil. Como se trata dun texto que é sobradamente coñecido e é o mismo que tuvemos nos últimos 2 anos e xa temos unha bagaxe en estas ocasións, en estas lides, creo que non require demasiada presentación, así que, se vos parece, damos paso ás emendas. Moitas grazas, Gonzalo.
Por favor, a emenda número 1 presentada por Manuel Nogueira ten un ditamen de non aceitada por parte do Consello, entón empezamos ca súa defensa. Establecemos, porque levamos un pouquiño de retraso, en principio parece vos 3 minutos para a defensa, pero na medida do posible, se o podemos pois acurtar un pouquiño, agradecese porque levamos un chisco de retraso, vale? Grazas. Moi ben. Bo día a todas e a todas. A primeira emenda que presentamos desde a Alternativa Veciñal en Marea do Carballiño ten unha emenda de engádega e é, como acaba de dicir as compañeiras, é o regulamento do plenario. O texto da emenda corresponde á páxina 1 e á liña 40 e sería, a engádega sería, primeiro punto, 29 de outubro, apertura do censo para a participación activa e pasiva na elección do Consello das Mareas e da Comisión de Garantías. E o punto 2 sería, 19 de outubro, peche do mesmo censo. O razonamento desta emenda é que nun espazo de amplitude social e representativo como é en Marea, os espazos e os tempos para participar na elección dos seus órganos internos non se poden nunca restringir ni limitar. Os prazos de inscripción no censo de Marea han de garantir a participación de todas as inscritas e de todas as forzas conformantes e do que naceu este espazo plural. E para elo non se deben acurtar no tempo, todo o contrario. Os plazos han de dilatarse o máximo posible, sen solaparse, eso sí, con outros procesos, para garantir a plena participación das inscritas e inscritos. A elección do Consello das Mareas e da Comisión de Garantías ten que ser un proceso de plena participación, no cal se vexan representadas todas as persoas de En Marea, e para elo estes procesos de inscripción no censo han de ser garantes e, a súa vez, han de ser o menos restrictivos no tempo para facilitar a participación. Cabe tamén engadir que, como moita xente ten constatado, ainda constatamos na entrada deste plenario fai un pouquiño, houve ao largo deste tempo sempre problemas coa propia páxina web a inscripción. Entonces, que menos que dar apertura a ese censo novamente para que todas podamos participar. Grazas. Ben, a cuestión con esta emenda é que está regulando algo que non é competencia deste regulamento, sino que é competencia do regulamento proceso de elección do Consello das Mareas. Por tanto, o que decíamos antes no primeiro punto é que este regulamento regula única e exclusivamente o seu ámbito competencial definido e o que vai acontecer hoxe aquí. Este tema de cal é o peche de censo se establece ou se recolle, se regula no procedimento de votación do Consello das Mareas e en ese ámbito donde hai que discutilo. Podería pasar que aprobáramos aquí unha modificación do regulamento plenario sobre algo que non regula o regulamento plenario e que fora contradictorio co que logo temos que fixar o que fixemos fixe este plenario sobre o seu propio ámbito competencial. Quere dicir, é unha emenda que está no lugar inadecuado e, por tanto, non procede aprobala en este documento porque escapa do seu ámbito competencial. Moitas grazas, Gonzalo. Procedemos entonces á votación da emenda. Votos a favor da emenda. Desculpade un momentiño que me van a solicitar para que sexa moito máis fácil o reconto. Coméntame. Mira, perdoade, para facilitar a votación, vamos a ver, hai xente que non ten cadeira para sentarse, polo que vexo, entonces, a xente que conta a zona B, que conte tamén a xente que está de pé na escaleira do medio e na lateral, de acordo? E a xente que conta a zona A, que conta a xente que está de pé nese lateral. Na medida das posibilidades, pedimos a todo o mundo que se hai cadeiras que se sente porque facilita a votación. E outra cousa, mentras se fai a votación, que nadie ande movéndose dunha zona para outra, subindo ou baixando, porque ese voto non se vai a contar. De acordo? Ah, sí, bueno, é certo. E indicar ben o voto coa cartolina en alto, vale? Veña, moitas gracias. Sí, bueno, claro, que non baixen as tarxetas hasta que se pida a seguinte votación.
Ben, vamos a ver, entonces, hasta que eu vos indique, por favor, mantede as cartulinas en alto. Volvemos a... Hai votos a favor da emenda presentada pola Asamblea do Carballiño. Podedes baixar, por favor. Votos en contra da emenda. Mantede a tarxeta en alto, por favor, para facilitar o reconto. Podedes baixarse as cartulinas, por favor. Ben, mentre se nos vai dando o dato deste
desta votación. Vamos a continuar. A abstención en emendas non procede, son votos a favor ou votos en contra. Sí que vamos a pedir abstencións no tema do regulamento, cando se vota o documento completo, vale? Pero o regulamento di que se aceptan as emendas que teñan máis votos a favor que en contra, co cual a abstención é neutra, vale? Por eso non se toman estes datos. Entón, por favor, emenda número 2, presentada por Gladys... por Gladys Alfonso, e así, mentres se vai recontando e se vai facendo a suma, podemos ir avanzando no plenario. Gladys, por favor. Vou na defender eu. Moi ben, perfecto, sí, Oriana. Que tamén afirmo. Non vos importa, sobra, meu. Bueno, as emendas que se presentan ao regulamento do plenario teñen todas unha sintonía, non? De cara a favorecer a participación neste plenario, non? Sin embargo, nestes momentos estamos asistindo ao veto a participación neste plenario con 15 compañeros ou compañeiras que están fora, que intentaron inscribirse, que demostran a súa intención en inscribirse e están fora. Bueno, esta cuestión de orde trasladouse xa á coordinadora, que está agora na mesa, que non a aceptou. Desexamos que si sexa tida en conta pola mesa do plenario que se escolla. Ben, no que respecta a emenda en concreto, as persoas asinantes da mesma defendemos que, fronte á proposta de conformación da mesa que nos chega nos textos oficiais, creemos que poderá presentarse outras propostas de conformación da mesa sempre que estean conformadas por 15 inscritas. Nese caso, votaríanse as distintas propostas nunha mesma votación, sendo proclamada aquela que obteña un maior número de votos a favor. Entendemos que con esta emenda, se aproba, pois se garantizaría que as inscritas poidan decidir, poidan participar da conformación desta asamblea e, polo tanto, nesta xornada, a mesa do plenario represente o conxunto do espazo e non a unha soa parte. Ben, unha idea que decía antes que era especialmente importante e que a veces adoptamos e a veces enunciamos na súa forma e a veces nos esquecemos da súa significación, pero hai ocasións en que é necesario volver aos principios e saber para onde íbamos e por qué, é a idea de pluralidade. E a idea de pluralidade significa, entre outras cousas, que todas as ideas están enriba da mesa, que todas as sensibilidades están enriba da mesa, que existe posibilidade de transparencia, de observación, de participación e de coñecemento de como se toman as decisións. O modelo de regulamento que presentamos hoxe aquí é o modelo de regulamento que se presentou con anterioridade e que permitiu un desenvolvemento pleno, eficaz, democrático e plural do conxunto dos plenarios. E insisto, plural. Na proposta de mesa que fai o Consello, do mesmo modo que o Consello é plural, a proposta de mesa é plural e recolle absolutamente todas as sensibilidades. Cal é a idea alternativa que se estaba propoñendo? A idea dos sistemas mayoritarios. O que ten un voto máis pon a mesa, o que ten un voto máis pon o regulamento, o que ten un voto máis pon as súas ideas, o que ten un voto máis pon as súas propostas, o que ten un voto máis pon o funcionamento da súa organización. Non creo que este modelo, que é o que se está presentando hoxe en múltiples ocasións, ese modelo mayoritario, ese modelo de control, ese modelo que tende ao monolitismo, non creo que sexa o modelo que máis permita integrar o conxunto de sensibilidades e pluralidade desta organización. Por tanto, se o que estamos é tratando de xenerar unha organización plural na que todos os caibamos, os que están aquí e os que non están aquí, moitos que faltan para derrubar o goberno do Partido Popular, o que debemos enfatizar
enfatizar sobre todo é a pluralidade, e iso é o que se propón en este regulamento exactamente igual que nas anteriores ocasións e como responde a filosofía de En Marea. Moitas gracias. Bueno, simplemente informarvos de que a anterior emenda foi rexeitada con... Non se escoita. Non se oe. Ahora. Vale, mira, simplemente informarvos de que a anterior emenda foi rexeitada tivo 174 votos a favor e 261 votos en contra. Ben, non se escoita isto, non sei cal é o problema. Non temos o problema. Hola. Hola. Por aquí pode ser? Ahora. Mire, vamos a ver, eu sei que os plenarios son unha cuestión así na que todos nos sentimos pois con moita emoción e demais, pero se evitamos os aplausos vamos a gañar uns minutiños de ouro de cara a non salir moi tarde, vale? Entonces, por favor, vos prego que... Vos prego que non fagamos unha demostración de entusiasmo detrás de cada intervención, incluídas as miñas, ainda que vos agradezo moito. Moitas grazas. Procedemos entonces á votación da segunda emenda. Por favor, votos a favor da emenda. Vale, vamos a proceder agora a votar en contra da emenda presentada. Por favor, levantade a tarxeta. Solo se contan os votos que teñan a tarxeta levantada, non a man.
Mentres nos dan o resultado, continuamos co desenvolvemento do plenario e nos tocaría o debate da terceira emenda. Hai unha proposta de transacción, entonces, por favor, que se explique por si a persoa emendante a acepta. Si alguén da Comisión de Textos pode explicar a transacción? Sí. A transacción o que pedía a emenda era que cando non está presente o emendante o que decía a ponencia era que non se pode facer a presentación. O que se acepta é que esta persona poda delegar en outra e que se poda defender a emenda igualmente. En esencia era este o texto da transacción, de modo que garante que se o emendante non está, pois outra persona que designe pode defender o texto. Non. Bo día a todos e a todas, e dá gusto ver tanta xente. Non acepto por unha cuestión. Eu do que trataba coa miña emenda no sentido de que decía Oriana de facer un plenario máis partícipe e máis democratizado. Entón, no sentido de que, si non está a persoa, o que decía Gonzalo, que el designe unha persoa, pero a mellor non lle dá tempo a designala. Imagínate que nese momento a él lle acontece a él algo e se ten que marchar, ou non poido vir e non poido poñerse en contacto. Hai cousas moi graves que che poden acontecer de un momento a outro. Entón, para mí me parece moi importante asegurar eso, que a xente participe. Sei que me decides tamén o do tempo, seguramente diredes, bueno, pero que así se alonga moito máis. Pois entón, que a xente que presente, por parte do Consello, que presente os informes, que se lle den menos tempo. O máis importante é eso, é facer que a Asamblea sexa por unha parte partícipe, por unha parte ser a xente escoitada, coñecerse, en definitiva, democratizar moito máis e conocernos todos e todas e que non saiamos sempre aquí ou saia sempre aquí a mesma xente e se vexan as mesmas caras e chegar á ansiada unidade popular. Moitas grazas. Ben, en isto, a postura da ponencia é que para resolver unha cuestión moi pequena, que pode ser relevante, pero moi pequena, que unha persona non poda defender a súa ponencia, non poda comunicar a ninguén máis que a defina, isto é un proceso que tampouco require demasiada formalidade. Se alguén dice non podo estar, esta persona defende, o asunto queda facilmente resolto. O problema é o alternativo. Si 50 personas dicen que queren defender esa ponencia porque non temos un sistema regulado e entonces pasamos de que pasamos a perder a eficiencia de poder dispoñer tempo para debatir o conxunto das cousas que temos que debatir. Entonces, para resolver un problema menor, inusual e que hasta ahora nunca sucedeu, podemos generar un problema de consumir demasiado tempo con unha única cuestión, de modo que, efectivamente, haberá moito debate con unha única cuestión e non haberá tempo para o debate do resto das cuestións. Por tanto, tampouco se gana demasiado en términos de participación. Entón, a proposta da ponencia é que se rexeite esta emenda. En todo caso, facíamos emenda en boche que garantizara que ninguna emenda queda sin ser defendida. Moitas gracias. Antes de pedir a votación, vamos a dar o resultado da anterior emenda. Quedou aprobada con 257 votos a favor e 255 en contra. Ben, continuamos. Por favor. Bueno, vexo que non me facedes caso as mostras de xúbilo, vamos a ir retrasando pouquiño a pouco o plenario. Por favor, votos a favor da emenda número 3.
Podedes baixar xa. A continuación, votos en contra. Moi ben. Seguimos co debate do plenario mentras agardamos este resultado. Non se me escoita. Digo que vamos a continuar con o desenvolvemento do plenario mentre se fai o reconto desta emenda. Indicarvos que os que estades de pé ou que non tedes un asento, hai moitas dificultades e demais e se está habilitando unha segunda sala, co cual vos pregamos que os que esteades de pé
acudades a segunda sala que tamén está a mesma organización, o mesmo tema e demais. Hai xentes ali, digo. Entonces, vamos a continuar. Por favor, o ponente da emenda 4, que por favor pase o micro. Bueno, creemos que a defensa desta emenda cae un pouco polo seu propio peso. Pensamos que non ten sentido esta exigencia dunha maioría de 2/3 para a aprobación de emendas cando no propio Consello non se exixiu esta proporción de apoios para aprobar as propostas que hoxe chegan ao plenario, non? Ademais, sabemos pola dinámica que levamos tendo nestas votacións que non se aceptan abstencións, é dicir, só están contando os votos a favor ou os votos en contra. Polo tanto, as emendas quedan aprobadas por maioría de votos. En lógica, se esta emenda non se aproba, teríase que facer un reconto retroactivo do que xa votamos para que fosen aprobados por maioría de 2/3. Entendemos que iso non se sostén. Ademais, non podemos esquecer que o plenario é o principal órgano de participación das inscritas de En Marea. Polo tanto, creemos que non se pode asumir que se establezan minorías de bloqueo, que ao final é o que son, que impidan que a maioría das inscritas poidan, unha vez máis, como xa levamos dicindo dende o comezo desta xornada, decidir e cambiar tamén as pautas que marca unha dirección que xa vemos non representa a totalidade do espazo. Gracias. Ben, o relato é unha parte moi interesante deste proceso. Por exemplo, cando se afirma que o Consello das Mareas exixe. O Consello das Mareas nunca exixe. O Consello das Mareas propón, e cada un dos que estamos aquí, cada un de nós que estamos aquí con plena capacidade e dereito, aceptamos esa proposta ou rexeitamos esa proposta. Por tanto, o Consello das Mareas ni exixe, ni quere exixir, ni ten na súa competencia exixir nada. Sempre propón e o plenario, os inscritos e as inscritas, dispoñen. E dispoñen en base a unos principios dos que nos temos dotado históricamente e que son relevantes, porque cada un de nós chegamos aquí con distintas mochilas, con mochilas de distintos partidos, con distintas tradicións, con distintas historias, a veces con distintas preocupacións, con distintas formas de organizarnos, con distintas formas de proceder, e temos un grande reto que é integrar todo isto en un espacio común. E integrar todo isto en un espacio común significa atender aos mecanismos de consenso, que son precisamente os mecanismos dos que nos dotamos no plenario de Vigo, que sentou as ferramentas, o camiño, a trayectoria que podemos seguir para chegar a ser unha organización que permita integrar todas esas tradicións de un modo máis ou menos armónico que nos dé forza para combatir as políticas da dereita. E esta, en última instancia, é a idea. Primar o consenso sobre os sistemas maioritarios, primar o consenso, primar o acordo, primar a integración, primar os procesos que efectivamente nos obliguen a un debate profundo e non simplemente a un proceso de votación. A democracia non é votar, a democracia é o voto informado, a democracia é o voto participado, a democracia é o debate, a democracia é a posibilidade de propoñer e discutir ideas, a democracia é a empatía tamén de poñerse no lugar dos demais e entender as súas propostas para buscar un espacio común de integración. Por tanto, en este caso, eu creo que procede manter e procede primar os mecanismos que se propoñen de consenso. Remato dicindo unha serie de cousas máis. Cando se elixiu a coordinadora, e isto é unha cousa moi interesante, se elixiu por un mecanismo proporcional no que todas e cada unha das sensibilidades,
todas e cada unha das sensibilidades, sin absolutamente ninguna exclusión, sin deixar a ningún fora, adquiriron automáticamente o dereito a estar en ese Consello. E houbo quen responsablemente exerceu ese dereito e quen irresponsablemente se marchou para casa para deslegitimar a decisión de todas as inscritas. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación. Votos a favor da emenda. Mentres proceden a recontar, informarvos que a anterior emenda tuvo 246 votos a favor, 246 votos en contra. Sí, o regulamento dice que hai que ter maioría. De momento non pasa, vale? Votos en contra da emenda, por favor.
A ver, estamos tendo problemas e lío. Vamos a parar un momentiño a esto. Por favor, os que estades sentados, na medida do posible, conservade a posición nos vosos asentos. Vamos a ver. Desculpade. Vamos a ver.
hai que decir, esta é a sala máis grande que estaba dispoñible en Compostela a día de hoxe, despois de intentar reservar o Pazo de Congresos e o Auditorio, que non estaban dispoñibles. Evidentemente, somos moitas e temos moitas ganas e non collemos todas. A parte desta sala está habilitada a outra. Agora mesmo se está facendo un tapón e estamos generando un conflicto na entrada do plenario. Entonces, eu vou a proceder a interrumpir o plenario. Vale. E o retomamos hasta que solvenzamos isto. Está entrando xente sen acreditar. Por favor, as persoas que estén sen acreditar que non entren na sala. Por favor, permanecede nos vosos asientos, vamos a tratar de resolver todo este inconveniente. E, mentres, vamos a ver. Mentre non resolvamos esta cuestión, non vamos a poder continuar. Vale, entonces, no plenario, mentre está funcionando, non pode entrar nin sair ninguén, porque senón os cambios de voto se están modificando constantemente, vale? Entonces, hai unha sala habilitada, por favor, quen estea de pé, quen estea na entrada, que acuda a esa sala, porque senón non vamos a poder continuar.
As persoas que non teñan acreditación, por favor, teñen que sair do plenario. Desculpade. Escoitádesme? Hola? Escoitádesme? Mira, teño aquí un bolso de unha persoa que se chama Silvia Díaz Iglesias. Non sei se está aquí ou foi para outra... Sí, tédela localizada. Vale, perfecto. Por favor, sentádevos para que podamos empezar o... Ben, estamos todas sentadas xa. Aquí, digo vos, eu ainda ves os sitios. Se hai xente de pé, por favor, que se sente aí e empezamos, vale? Entonces, isto se interrumpiu co voto da última emenda, vale? Entonces, votos a favor da emenda, por favor. Perdón. Vamos a ver. Vamos a ver, pero aquí había lío, había xente votando, non, xente non votante, non. Vamos a ver, votos a favor da emenda. Ben, seguimos. Pero vamos a ver, tú non viches que había aí? Correcto. Desculpade. Os contadores non teñen lugar a dúbidas, a pesar de que isto era un lío do tema da emenda. Entonces, vamos a continuar, vale? Votos a favor da cuarta emenda, 275 en contra 260, vale?
Ben, procede agora votar o documento completo, vale? Agora mesmo rematou o debate de enmendas, entonces a votación sería de seguinte xeito. Temos que votar o documento completo, sería a favor, en contra e abstencións, vale? Entón, si sale a favor, sairía coas emendas, se sale en contra, sería original, vale? Claro. Vamos a ver, entendede unha cousa, si se vota en contra non teríamos regulamento, ten que quedar ou un ou o outro, evidentemente. Comprendedes? Ben, votos a favor do documento. Silencio, por favor. Votos a favor do documento. Sí. Votos a favor do documento cas emendas aprobadas, por favor. Votos, silencio, por favor. Votos a favor do documento cas emendas, por favor. Vamos a ver. O plenario ten que ter un regulamento e se vota o regulamento do plenario. Ben, agora acabamos de dar un debate das emendas. E se non se aproba o texto completo co debate das emendas, lóxicamente temos que ter un texto e quedaría original. Vale, votos a favor do texto coas emendas. Votos a favor do texto. Por favor, votos a favor do texto cas emendas. Brazos arriba. Votos a favor do texto emendado. A ver, por ordenar unha cuestión, por ordenar a votación. A ver se ordenamos a votación. Os documentos. A ver se ordenamos a votación. Os documentos, se non hai un documento á totalidade que se poida, por exemplo, no texto das eleccións, se non hai un documento á totalidade que se poida votar e se sale aprobado sustituye o documento tal, os documentos coas emendas aprobadas incluídas, porque para eso se aprobaron, sométese á votación, sométese á votación na súa totalidade, coas emendas. No, as emendas xa están aceptadas. Vamos a ver, isto é así e así sempre, se vota o documento completo porque... Perdón, mirade, por favor, se ten que votar o documento completo porque as emendas unhas veces unha xente vota unhas a favor e outras en contra, por eso se vota o documento completo. Entonces, por favor, votos a favor do documento.
Ben, estamos normalizados, séntense, por favor, nos seus lugares. Votos a favor. Por favor, o temos resolto na mesa, vale? Votos a favor do documento. Vamos a ver. Veña. Votos a favor. Vale. Votos a favor do texto que estuvemos debatindo. Vale. Por favor. Vamos a ver. Hola. Hola. Ben. Vamos a proceder. Vale. Votos a favor do documento. Papeletas arriba, vale? Votos a favor do documento coas emendas, por favor. Votos a favor do documento coas emendas aprobadas. Por favor, los voluntarios a sus sitios, para contar sus respectivos sitios, si no, no vale de nada. Por favor. Por favor, a xente que tedes un cuadrante asignado, acercadevos a él, porque senón isto vai a ser moito máis complicado, vale? Los voluntarios a sus sitios, por favor, si no, nos damos por nulo a la votación y se acabó todo. Veña, entendede un pouquiño a dificultade que conleva todo isto, que hai moita xente implicada e é moi difícil, vale? Votos en contra, por favor.
Abstencións. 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 Hai abstencións porque o texto está sendo votado na súa totalidade. Entón procedemos a votar as abstencións. Grazas.
Ben, vamos a dar o resultado do documento. A favor do documento a totalidade con eméndase 301 votos a favor, 246 en contra, queda aprobado o novo regulamento. Ben. Ben, moitas grazas. Toca agora mesmo elixir a mesa que rexerá o plenario, vale? Entonces, hai unha proposta dende o Consello e... Vamos a ver... Entonces, hai que... vamos a poñer a dúas persoas máis, que eran... Búscame os suplentes da lista de Sardiña. No, pero esta é dele. No, entonces... Ben. Dame nada, espera. Ben, vamos a... Ben, vamos a ver. Temos dúas propostas de mesa, entonces procederemos a votar sobre unha sobre a outra. A primeira, a mesa que propón o Consello, está composta por Iris Malvido, María Domínguez, Paula Verao, Bea Gómez, Sara Torreiro, Gonzalo Rodríguez, Tania Bouzo, Dani Conde, Manolo Moreira, Carlos Neira, Esteban Rey, Paula González, José Manuel Sardiña e Javier Rocamora. E temos unha nova proposta para a mesa que está composta por Ana Olveira, Xiana López, Esperanza Peña, Berta Vigil, Sonia Mauriz, Paula Faraldo, Carlos Nogueira, Manolo Castro, Francisco de Asís, Antía Comesaña, Brai Rodríguez, María José Bóveda, David Domènech, Carlos Nogueira e María de los Ángeles Rodríguez. Entonces, procedemos votos a favor da mesa... Bueno, perdón, eu coido que procedería a facer unha pequena intervención, se queredes, de unha persoa a favor dunha mesa ou doutra. Vamos a ver. Vamos a cambiar a pregunta. Alguén dos integrantes das listas quere facer unha única intervención por lista? Non? Moi ben. Procedemos entonces. Votos a favor da mesa encabezada por Iris Malvido.
Votos a favor da... Claro, votos a favor da outra proposta. Vamos... Non? Sí. Vale. Votos a favor da proposta encabezada Por Ana Olveira.
sigo diciendo, como no contemos los escritos. Ben, o resultado é a lista encabezada por Iris Malvido, 286 votos, e encabezada por Ana Olveira, 289. Por favor, que suba a mesa do plenario a esta mesa. Pedimos simplemente 5 minutos para que as persoas que compoñen a mesa baixen aquí para organizar. Hola. ¿Sí? Hola. Hola. Non vai haber descanso. A ver, hola. Tendo en conta as horas que temos, o máis probable é que non vai haber descanso para o café. Ainda estamos intentando constituir a mesa. Co cual, por favor, toda a xente que queira participar ou seguir participar no plenario, agradeceríamos que vos sentárades e que continuamos. Vale? Sei que hubo problemas a mañán para poder entrar e salir da sala, ou que teña necesidades imperiosas que sala, pero o resto, por favor, para non dilatar máis o proceso.
¿Sí? Hola, por favor, vamos a comenzar. Hola, a ver. Por favor, agradecería que todo o mundo se sentase. Vamos a intentar axilizar o máximo posible porque vamos moi retrasados co horario. E o primeiro que vamos a plantexar, unha vez constituída a mesa ten dúas cuestións de orden encima da mesa, vale? Nunca redundando. Entón, as cuestións de orden entendemos que son cuestións que hai que tratar antes de comezar o que sería o transcurso do propio plenario. E hai dúas cuestións de orden. Unha cuestión de orden presentada por Cristina Amor Falla, na que se indica a súa queixa formal de porque non se enviou documentación do informe do Consello, outra documentación relativa á rendición de contas. O que vamos a facer con esta cuestión de orden é recollela, o que di Cristina, que o lóxico sería que todas as persoas inscritas e todas as persoas que participen no plenario tuveran dereito a ter eses informes previamente, pero que agora tampouco non podemos resolver absolutamente nada. Entón, vamos a recollela en acta, pasa a formar parte da documentación do plenario e xa está. E despois temos outra cuestión de orden presentada por Gladys Afonso, na que se indica que hai 15 persoas, cando menos, que acreditan ou que acreditaron problemas á hora de inscribirse en tempo e forma dentro do que é o censo de En Marea, que esas persoas traen as justificacións, ben sesa con correos electrónicos e demais, e que non se lle deixou acreditarse aquí agora e que non poden participar. A mesa decidiu someter isto á valoración deste plenario. O que se vai a levar agora é unha votación na que se decida se esas persoas que acreditan, insisto, que acreditan documentalmente que teñen e que intentaron inscribirse e non puderon por cuestións técnicas, poden participar ou non poden participar no plenario. Vale? Por favor, que se sente todo o mundo porque as normas de votación van a seguir sendo as mesmas. É dicir, que poden votar todas as persoas ca súa cartulina, aquelas persoas que estean sentadas aquí en a sala anexa. Vale? Sí. A porta, unha cuestión, a porta vais a manter pechada para evitar persoas que entren Por favor, por favor. Durante a votación, son as mismas normas que tiñamos anteriormente. Son as mismas normas que hubo anteriormente. Agradecería ás persoas do Consello das Mareas, por favor, que dean exemplo de comportamento. Gracias. Vamos a proceder á votación, por favor. Durante as votacións, cando procedamos ás votacións, péchase, pero durante as votacións, vale? Non estamos nunha carta, xusto. Vale? O que queremos evitar é que a xente que este votando nas dúas salas e durante as votacións vai estar pechado. Vamos. Vale. Sí, pero é unha cuestión de orden que se presentou á mesa e a mesa vai entender a que é unha cuestión de orden. A mesa pode decidir cuestións de orden. Vamos, cando entre todo o mundo, vamos a proceder á votación, por favor. O que entre, o que sala, Vale.
Mentras vou informando, a petición da mesa anterior vais a facer un cambio na orden do día. A petición da mesa anterior, vale? A petición da mesa anterior vais a facer un cambio e vais a pasar o punto de rendición de contas para despois do xantar e agora a unha, que é a hora que corresponde, vamos a ter o debate do documento do regulamento das eleccións internas. Isto foi a petición da mesa anterior e a mesa entrante aceptouno. Vale. Entón, vamos a proceder. Por favor. Vale. Entón, agora vamos a proceder á votación de ter en conta a cuestión de orden, é dicir, que as persoas que acrediten documentalmente que intentaron inscribirse en tempo e forma en Marea non puderon facelo por cuestións técnicas. Entón, votos a favor de admitir a cuestión de orden. Vamos. Vamos a proceder agora, aos votos en contra de admitir a cuestión de orde.
O que sí agradecería é, como vamos a facer, a continuar co mismo procedimento que se fixo ata agora, é dicir, unha persoa que represente o texto oficial que saia a defendelo e despois as enmendas, sí que agradecería que, por favor, a persoa que vai a defender o texto oficial do regulamento das eleccións internas, por favor, que se vai acercando ao estrado. Vale, xa temos o resultado e o resultado é a favor de que se admita a cuestión de orden 298 votos a favor e en contra 230. Agora unha persoa da mesa vai acompañar a esas persoas á mesa de acreditación para comprobar que todo está de xeito correcto e facilitarlles a súa acreditación se procede. Vale. Mira. Vale, acábanos de, a persoa que vai a defender o texto oficial vai a ser Gonzalo. Díxonos que, por favor, se pedíamos que ten que ir recoller un documento para proceder á defensa. Entón, se vos parece, podemos ir as persoas que vayan a defender as emendas, por favor, que se vayan achegando tamén para ir gañando tempo, porque o que non queremos precisamente é estar aquí fora de horario. Vale, perdona, sí, vale. Vale, poste aquí, poste por... Gonzalo. Sí. Gonzalo. Por favor. Gonzalo, por favor, podes defender o texto oficial, por favor? Ben, bos días a todos e a todas. En relación ao reglamento para a elección do Consello das Mareas e da Comisión de Garantías, a primeira cuestión que nos interesa ter en conta é que este é o regulamento que vimos usando exactamente igual que en ocasións anteriores.
Si acaso hai unha novedade, a anticipación do proceso de elección, que non correspondería agora, sino máis tarde, que se fixo a petición das marías municipais que preferían que tuviéramos este debate distanciado das eleccións municipais para, efectivamente, centrar todos os esforzos nas eleccións municipais. E, obviamente, se atendeu esta petición, como se atenderon todas as peticións de colaboración, todas as peticións de apoio, e todas as peticións de traballo en común para poder lograr o obxectivo que todos e todas nos marcamos, que non é outro que acabar cas políticas da dereita e construir un proxecto de futuro mellor para a nosa sociedade. Entón, en ese sentido, sempre esas propostas foron benvidas. No demais dos aspectos son aspectos comuns a todas as organizacións. Por exemplo, unha das cuestións que seguramente falaremos, hai moitas emendas, é a cuestión que fai referencia ao momento do peche do censo. E eu creo que isto é unha cuestión especialmente relevante porque o que se prima en este proceso e o que necesitamos en esta organización é a capacidade de traballo en común. Non creo que ningún de nós teñamos para esta organización un proxecto coyuntural, un proxecto de un día, ni un proxecto de un mes, ni un proxecto de unos anos. Temos un proxecto a desenvolver para un país que require un traballo constante e non achegarse. A verdade é que ni siquiera desde o punto de vista estético está bonito aqueles que chegan e se levantan da mesa sin escoitar os compañeiros. Non existe democracia sin ese diálogo, non existe democracia sin escoitar, non existe democracia sin o traballo en común. Aquilo que decía Celso Emilio de camiñan moitos homes ao meu lado, son extraños, pero si teñen semellantes as feridas como irmán lle falo, pero hai que camiñar en común. Hai que camiñar en común e facer un traxecto común para sermos irmáns en este proceso. En calquera caso, algunhas características que convén poñer de manifesto sobre este regulamento e que expresan a nosa tradición, os nosos valores, os nosos principios, é cumplimento do equilibrio de xénero, cumplimento do equilibrio territorial, que as candidaturas deben presentar xunto coa lista un documento político. E isto é unha das cuestións fundamentais, documento político, o debate das ideas. Non hai democracia, non hai perfeccionamento das ideas, non hai capacidade de elaborar un proxecto para este país se non existe ese debate das ideas. O debate das ideas non é un debate do relato. O relato pode ser, se queredes, a velocidade punta de transmisión desas ideas, pero detrás do relato debe haber un programa reflexionado, madurado, elaborado colectivamente, cohesionado. Non abonda simplemente con que teñamos ideas ou teñamos candidatos e que pensemos desenvolvelos simplemente coa arte da dialéctica, que é importante, pero non é suficiente, ni é transformador. Non é transformador dotarnos de unha serie de argumentarios icónicos e logo reproducilos de modo decadente durante 30 anos. O debate das ideas é absolutamente imprescindible e dese debate decadente era precisamente do debate de que queríamos fuxir. Ben, a hora de votar este documento, o que temos que valorar é como o documento responde, non creo eu, á coyuntura, non creo eu ás circunstancias, non creo eu a ventana de oportunidade, sino máis ben como responde aos principios dos que nos temos dotados, as necesidades de un proxecto. Os 3 minutos van indo. Os 3 minutos para que se marcaron antes. Ah, eran 3. Si é que son os que se marcaron antes. Vale, pois entón déxame facer as conclusións finais. Non sabía, di por feito que eran 10, perdón. Non, é que vamos moi mal de tempo e mantuvamos os mesmos minutos de antes, disculpa. Ben, entón, solo para rematar. Non pasa nada. Non pasa nada. Remato con algunhas ideas. E o que creo é que deberíamos valorar como este regulamento responde ás necesidades do proxecto internamente e para o país. Como responde aos nosos valores, como responde aos nosos principios. Como responde a unha idea de crear un espacio común, integrar todas as partes. Nunca unha parte pode ser mellor que a suma das partes, nunca unha visión pode ser mellor que a do conxunto. Esa é a idea de mestizaxe, a idea de pluralidade, de diversidade,
de aceptar a diferencia e a diversencia. Non hai pluralidade ni debate desas ideas sin a pluralidade. O debate que nos dá a capacidade de adaptarnos, de cambiar e de seguir respondendo aos retos da sociedade. Ao compromiso a longo prazo, non o compromiso circunstancial, o compromiso a longo prazo que nos dá a capacidade de transformadora, a capacidade de elaborar novas ideas, a capacidade de conectar cos sectores sociais, traballar os imprescindibles que pensaba que era o que nos importaban, o que non están un día, ni un mes, ni un ano, que están toda a vida dedicados a un proceso transformador. Esta é a idea da fraternidade. Os que se sentan a debatir e aceptan ou non as ideas dos demais, pero as discuten, as escoitan, as elaboran, e entre todos e entre todas construímos un proxecto común e un proxecto colaborativo. Fraternidade, mestizaxe, pluralidade, democracia. O que temos que pensar é cales das alternativas, cales das propostas, cales das ideas responden mellor aos principios dos que nos temos dotados e que nos fixeron chegar aquí creando un proxecto común, plural, transformador e de democracia radical. Por tanto, a idea fundamental é que responde mellor aos nosos principios, que responde mellor ao noso proxecto, que responde mellor ás necesidades deste país e non que responde mellor á circunstancia ou que responde mellor á táctica. Moitas gracias. Vale. Para o debate das emendas vanse a facer conxuntamente todos os debates que teñen que ver cas mismas, o sea, ca mesma cuestión, é dicir, todos os que teñen que ver ca mesma data, o sea, ca data de peche do censo, por exemplo, todos os que teñen que ver co tipo de eleccións que vamos a facer e demais, porque non ten sentido facer cada debate por separado, porque senón estaríamos aprobando uns ou outros ou viceversa. Entón, a ver, vais a facer o debate conxuntamente e cada emenda se vai a votar por separado, vale? Pero vamos a facer o debate, porque eu creo que é máis cómodo tanto a persoa que lle dá réplica como para as persoas que teñen que votar, porque vamos a votar, vamos a estar falando sempre do mesmo tema. Entonces, a primeira emenda vaise a debatir conxuntamente cas número 2, número 3 e número 4. Entón, a primeira persoa é Manuel Nogueira. Como? A primeira emenda está presentada por Manuel Nogueira, por favor. Boas, de novo. Intentarei ser máis breve que antes, porque esta primeira emenda que presentamos da Marea do Carballiño vai na liña que iba antes, o mismo, sobre a ampliación do plazo do censo para participar nas primarias, as eleccións ao Consello das Mareas e a Comisión de Garantías. Comentaba antes Gonzalo na defensa do texto original que antes non estaba marcado no contexto apropiado. Espero que agora si o estea, porque justamente estamos falando deso, das propias primarias. O texto que metemos en unha engádega na liña 11 vai dos mesmos puntos dante, a apertura do censo o día 29 de outubro e o peche do mesmo o 19 de novembro para participar nas primarias. A argumentación a mesma dantes, únicamente vou engadir que se as ferramentas do que nos dotamos este proxecto, porque non somos un partido a usanza, nin un partido de casta, moito menos, se as ferramentas nas que nos dotamos para funcionar nos impiden sumar, me parece que o que hai que modificar é as ferramentas. Hai que saber, hai que pandar e ir acompañados no noso camiñar, temos que ir con xente. Se limitamos a participación, non vale de nada que anden uns e os demais miremos. Entonces, eu creo que se falamos de soberanía, de participación e de unión de forzas, queda claro que a ampliación do censo para participar nestas primarias e para que estean representadas todas as forzas que conforman en Marea, todos os partidos que conforman en Marea, todas as persoas, tense que dar así. Ten que se abrir outra vez o censo, quen queira participar non só votando, sino tamén participando activamente do Consello, da Comisión de Garantías, ten que ter ese dereito. Hai que adaptar as normas e as ferramentas aos principios que defendemos e que aprobamos en Vigo. Se algo vai en contra, tense que modificar. Gracias. A seguinte emenda está presentada por Gladys Afonso e outras e a terceira emenda igual está presentada por Gladys Afonso e outras.
Vais a facerse agora a defensa 2, 3, 5 e 10 para axilizar tempos. Hola, bos días a todas. Saio en representación das compañeiras que asinamos estas enmendas 2, 3, 5 e 10, que van todos no mesmo sentido. A primeira é de engádega e as outras tres son de sustitución. Pedimos defendelas e votalas en conxunto porque van todas no mesmo sentido. Basicamente, seguir a construir unha marea na que podamos participar todas, a maior cantidade de xente posible, e que sexa tamén, gracias a isto, un reflexo do espazo no que estamos a traballar hoxe, que estamos a crear e que estamos a promulgar. Un espazo que sexa un espazo de unidade popular. As 4 enmendas que estou a defender perante este plenario defenden que, a prol de seguir de cara a este proceso de ir incluindo xente nel, e como di o nome da plataforma de inscripción, seguir medrando, o que propoñemos, o que pedimos é pechar o censo non hoxe, senón pechar o censo como foi de cara á elección do Consello anterior 2 días antes, é dicir, o 23 de novembro ás 23:59. Basicamente, pedimos defendelas e votalas todas porque en todas elas poñemos a mesma data e a mesma hora. Se realmente queremos que este é un proxecto aberto de unidade de todas, debemos facilitar que a xente se incorpore a él, non poñelle trabas, como dicía o compañeiro Manolo. Evidentemente, ten que ser un proxecto que garanta a seguridade dos datos, que garanta que todo o mundo se pode inscribir asinando o código ético, pero tamén debemos asegurar que dende En Marea deamos soporte a aquelas persoas que non sexan capaces, que non teñan as habilidades. A fenda digital é real, neste país é moi real. Precisamos que haxa xente axudando a todas aquelas que non se vexan capaces ou que teñan un tipo de erro. Basicamente, que non suceda o que se sucedeu pola mañá e que estamos vendo a ver se se pode arranxar aí fora. É dicir, que a xente que tenta inscribirse en prazo e con todo correcto, e que por erros informáticos que se poden dar, non digo que non, pero hai que darlle solución. Entón, bueno, esas serían as nosas 4 enmendas. Pedimos que se voten as 4 en conxunto, porque as 4 van na mesma dirección, coa mesma data, coa mesma hora. Moitas gracias. Manuel Nogueira, outra vez. Bueno, a segunda emenda que presentamos con respecto ao regulamento da dirección do Concello das Mareas da Comisión non vai na liña do censo, senón tamén vai, presentamos unha sustitución e unha engádega na página 2 e 3, dende a liña 4 a 7, despois a 14 e a 17. Vou citar como redactamos. O censo de votantes para elección directas internas é o censo de En Marea, a plataforma Medrando, actualizado ata o día, a proposta que fixemos nós, luz 19 de novembro, previo á apertura do prazo de presentación das candidaturas. O censo que se empregará para exercer o voto estará baixo a supervisión e control das persoas responsáveis conforme o especificado pola vixente legislación de protección de datos. A maiores, e sempre acorde a vixente Lei Orgánica 15/1999 de 13 de decembro de protección de datos de carácter persoal, elixiránse no plenario por maioría simple 3 persoas as cales son integrantes do Comité Electoral para axudar, custodiar e supervisar o control do censo e para solventar dúbidas ou incongruencias que se dean a hora de pôr en práctica os criterios de exclusión das candidaturas e a tales efectos o Comité Electoral valore derivar nestas 3 persoas. Así pois, con este engádega tamén se modifican os renglós 14 e 17 e quedarían do seguinte modo. A estes efectos, o Comité Electoral poderá derivar a decisión sobre este criterio as 3 persoas designadas para tal fin e que conforman parte do propio Comité Electoral. Nos creemos que calquera dúbida que teña o Comité Electoral sobre avalar ou non candidaturas ou sobre calquera problemática do censo
non pode ir derivado na mesa, nin no Consello, nin na Comisión de Garantías saíntes, porque poden ser parte interesada, neste caso, pois nunha candidatura que se presente o propio, outra vez, a reelección do propio Consello. Nós queremos que o propio Comité Electoral que se dote e se cree con suficiencia e que non teña que derivar isto en partes que, queiramos ou non, van estar implicadas. Grazas. Gracias. Gonzalo. Ben, as condicións que establezcamos en este regulamento son unhas condicións que non só determinan como se vai a realizar o proceso, sino como se vai a participar en esta organización e establecen unha serie de incentivos para participar de unha maneira ou participar de outra, ou motivan un tipo de participación. E o que debemos valorar de novo é se ese tipo de participación responde ao proxecto que queremos ou responde a outro proxecto. A min, este tipo de plantexamento hasta ahora, quen quiso participar, participou. E esta é unha idea moi importante. Participar faise participando. E quen quiso participar hasta ahora, pudo participar. Pudo participar no Consello quen estaba votado para participar en ese Consello. Pudo participar nas xornadas de verán quen quiso vir as xornadas de verán e non participou quen decidiu boicotear as xornadas de verán, non vai a ser que houbera algún resultado positivo para a organización. Se pode participar nos grupos de traballo, se pode participar na elaboración de documentos, se pode participar na elaboración do xornal, e houbo quen se negou a participar na elaboración do xornal, dadas las circunstancias, que non explicaban que ales eran esas circunstancias, dadas las circunstancias. O sea, que hai un montón... Hai un montón de ocasións nas que se pode participar e así vamos creando o proxecto común e así vamos creando recursos para todos e aí vamos creando ferramentas e riqueza como colectivo para abordar os retos deste país. Entón, faise participando. Que estamos promover frente a este modelo de participación constante, de vinculación á organización, de compromiso, de arrimar o hombro? O que estamos promovendo é un partido de especuladores. Exactamente igual, sí. Exactamente igual que nos mercados financeiros, aqueles que invirten e salen correndo porque teñen un compromiso coyuntural frente a aqueles que se quedan, crean riqueza, comparten un proxecto, enriquecen, aportan e participan do proceso de esa pluralidade. A democracia non é chegar e votar e darlle a voltas aos compañeiros, a democracia é elaborar as ideas. E ese é o proxecto que nos vai a levar a Xunta. A democracia non é votar sin debatir como xa estamos facendo esta mañán en algúns casos. A democracia é elaborar colectivamente. Moitas gracias. Vamos a votar. Vamos. Vale. Vamos.
Vamos a proceder á votación. Vamos a proceder á votación, por favor. Si agradecería o que falábamos antes as portas, por favor, ahora que vamos a proceder á votación. Vamos a empezar a votar a emenda 1. Si, a emenda 1. A emenda 1 foi a primeira que defendeu Manuel Nogueira, que ten que ver ca apertura e o peche do censo. Vale? A apertura sería o 29 de outubro e o peche o 19. Entón, votos a favor, como se acordou na anterior votación, vamos seguir o mismo criterio, votos a favor e votos en contra, non vai haber abstencións, non se van a recontar abstencións. Votos a favor da emenda, por favor. Votos a favor da emenda, por favor. A educación é importante. Sí. Votos en contra da emenda?
Agora vamos a proceder á votación conxunta das emendas 2, 3, 5 e 10. Votos a favor das emendas. Votos en contra das emendas.
Vamos a votar agora a emenda 4, é a última que queda en referente a este bloque. É a emenda de sustitución e engádega, a última que defendeu Manuel Nogueira. Vamos. Votos a favor da emenda. Votos en contra da emenda. Mientras está... Vale, vamos a continuar co debate agora ca emenda 6. Mentras os contadores nos dan os resultados. A emenda 6 que está asinada por Gladys e outras persoas, por favor.
Neste bloque vamos a tratar a emenda 6 e 7. Ola, boa tarde. Bueno, nada, serei moi breve porque a verdade é que a emenda é bastante sinxela. O que propón esta emenda é unha sustitución pola cal as persoas que salvaguardarán para procurar a limpeza do proceso e a imparcialidade serán 3 persoas mancomunadamente do Comité Electoral. Entón, simplemente iso, pois, como dicía antes o compañeiro Manuel, para garantir que as persoas que se encargan do censo teñen acceso ao mesmo, sexan independentes e non formen parte do proceso electoral, pois se propón que sexan 3 do Comité Electoral, simplemente. Moitas gracias. Ben, moi brevemente tamén, consideramos que a emenda carece de sentido. Eu creo que o Comité Electoral o que debe facer é, no caso que exista alguna reclamación, debate, controversia sobre alguna ficha en particular do censo, o que debe pedir é información, acceso a esa ficha en particular do censo e non o conxunto do censo, que non ten ningún sentido é que o Comité Electoral pase a ser a salvaguarda da totalidade do censo. Parece que ten sentido, en base ás súas competencias e capacidade, exactamente igual que se fixo en outros procesos, que acceda a aquelas fichas nas que puntualmente ten necesidade ou controversia e non ao 100% dos datos de todo tipo do conxunto dos inscritos e inscritas de Marea. Nada máis, moitas gracias. Vamos a dar o resultado das votacións. A emenda 1 tuvo 63 votos a favor e 295 en contra, decae, e as emendas 2, 3, 5 e 10 tuveron 305 votos a favor e 258 en contra. Vamos, por favor, vamos a intentar Vamos a proceder agora ao voto das emendas 6 e 7. Perdón. Ai, perdón. Si, me falta, perdón. A emenda 7, por favor, e despois Rodrigo fai... Perdón, Gonzalo, fai as... Ola, boas de novo, pois nada, igual que antes procurarei ser moi breve. O único que se procura con esta engádega, é unha emenda de engádega, é que, bueno, pois o Comité Electoral teña a facultade de corrixir posibles erros nas inscripcións, que teña un mecanismo polo cal, bueno, toda persoa que demostre a súa intención de inscribirse para participar no proceso, pois que o poda facer, vale? Que non por erros técnicos ou informáticos, pois que de fora de participar no proceso. Un pouquiño pois o que pasou hoxe, pois que xente que o mellor quiso inscribirse non foi quen, pero que acredita esa capacidade, esa intención de facelo, pois que poda participar no proceso, vale? Graciñas. Vontade e intención. Que exactamente é vontade e intención? Inscribirse é un proceso regulamentado que ofrece unha garantía a todos e a todas de que as persoas están formalmente inscritas ou non incumplen ninguna das incompatibilidades, responden aos requerimentos, etc., aportan un DNI, aportan unha residencia, aportan unha serie de datos, pero todo isto o vamos a sustituir pola vontade e intención. Entón, a partir de aí,
Con que garantías votamos? Con que garantía votamos? A democracia é garantía e saber efectivamente que quen vota ten o dereito que lle corresponde a Deus, nin máis nin menos que ninguna das persoas que estamos aquí. Moitas gracias. O resultado da emenda 4 son 45 votos a favor e 297 en contra. Decae. E agora vamos a proceder á votación das emendas 6 e 7. Como? Sí, pero quero que... ¿Está todo? Vale. Tamén debería de quedar pechada outra sala. Bueno, va. Votos a favor da emenda 6 e 7. Perdón. Sí, disculpade. Votos a favor da emenda 6. Votos en contra.
Retírome agora mismo porque non me deixan plantexar unha cuestión de orden. Por favor, que deixouse, atinxe por a favor, información mesa, sensible. por favor, podedes de sacar o Eu volumen. proíbo que os meus Por favor, datos podedes sacar o volumen. persoais señan manexados por ninguén distinto a quen autoricei. Xiana, Por favor, por favor. ahora ven a Saltimbanqui que estaba nunha mesa e pasou para outra. Por favor, a É igual. mesa non dou palabras. Non Por favor. proíbo a En Marea que facilite meus datos personales a ninguén órgano, xa, a ningún órgano distinto dos ordinarios de En Marea. Boa tarde, Por favor. feliz asamblea. Por favor, a mesa, segundo o regulamento, a mesa é a que dá e saca palabras. Segundo o regulamento. Vale? Por favor. Vale? Por favor. Plantexouse. No, espera. Por favor. Por favor. Foi plantexada unha cuestión de orden. E, igual que se fixo nas cuestións de orden anteriores, a totalidade da mesa decidirá se a asume ou non a asume, tal e como marca o artigo... Onde está? Espera, o artigo... 5, o artigo 5.1 da mesa do plenario, que di resolver as cuestións de orden. A mesa vai se reunir cando teñamos o descanso de comida. E é aí cando resolveremos toda a mesa, porque somos 15 persoas as que formamos a mesa. Vale? Ahora continuamos co desenvolvemento do plenario. Vale. Vamos a votar a emenda 7. Vamos a proceder agora a votar a emenda 7. No. Votos a favor, por favor. No, empezou a votación, dixen eu que iba a votar, que vamos a votar, aínda non pedín os votos. Vamos, por favor. Por favor. Por favor. Vale. Xa está. Aí está. Vale. Votos a favor da emenda 7. Mentre se remata co reconto, vou a dar os resultados da emenda 7. 6. Hostia. A emenda 6 tuvo 292 votos a favor e 260 votos en contra. Pasa.
está. Votos en contra da emenda. Vamos a continuar. Por favor. Vamos a continuar ca emenda 8. Por favor, que está asinada por Gladys e outras persoas. Gladys Afonso e outras persoas. Ola a todas. Vamos a ver, eu, aínda que se vayan votar por separado, vou facer a defensa das emendas 8, 14, 18, 20 e 22 xuntas. E vou non facer xuntas porque falan do sistema de elección tanto para o Consello das Mareas como para o Comité Electoral. A proposta que facemos ás persoas que suscribimos estas emendas é a de listas abertas. De listas abertas e votación parcial, é dicir, para o Consello das Mareas das 35 persoas que se presentan hai que votar un máximo de 26, das cales teñen que ser como mínimo a metade, como mínimo mulleres, digo como mínimo. Eso como máximo 26, pero pódense votar 2 ou 4. Sempre como mínimo ten que haber o 50% de mulleres, falo de mínimo.
ese mesmo criterio que debera resir para o Comité Electoral. E despois as outras son relacionadas tanto ao sistema de reconto, que evidentemente ao ser listas abertas sería o sistema de ordenado quen a cada maior número de votos, e en consecuencia tamén hai que respetar que ao final dea un resultado de un mínimo de 18 mulleres e 17 homes, e se hai empate entre un número de votos entre un home e unha muller, escóllese a muller. Sempre contemplamos a discriminación positiva por razóns de xénero. A razón pola que defendemos as listas abertas e non as listas pechadas, cando eu xa sei que hai outras emendas que si defenden as listas pechadas, é porque pensamos que é a alternativa máis acaída para un espazo diverso e amplio como é o espazo de En Marea. Temos a mala experiencia, e falo de mala experiencia da anterior elección, onde houbo listas pechadas e reparto proporcional de votos, e despois o que deu lugar é que houbo persoas que participaban dunha lista e nada máis ser elexidos abandonaron a defensa dese programa, abandonaron aos seus compañeiros de lista e foron a formar parte e a apoiar outras candidaturas totalmente distintas. Consecuentemente, o que propoñemos claramente é que haxa listas abertas para dar pé a que toda persoa inscrita de En Marea se poda presentar, porque dá igual que se sexa dun partido, dunha marea municipalista ou un ninguén da rúa, pero moi importante para un espazo de construción de unidade popular, que se poda presentar calquera que queira, con un programa político individualizado ou colectivo, pero desde logo que se podan presentar. Esa é a argumentación polo que defendemos as listas abertas e, consecuentemente, a defendemos para o Consello das Mareas, para a Comisión de Garantías e para o Comité Electoral. Ten que ser aberto, nada máis. Ben, vamos, se escoita. Vamos a empezar por algunhas cuestións que probablemente non vayan a ser o foco do meu discurso, pero non son cuestións menores. E unha das cuestións era que a primeira destas enmendas directamente vai en contra dos acordos de Vigo cando vai en contra da representación territorial. Unha das cousas que di o texto oficial é que as candidaturas garantirán o equilibrio territorial. Isto desaparece absolutamente do texto, xa non é relevante o equilibrio territorial, abonda como que unha parte do país represente a totalidade. Non é ningún problema e isto reflexa unha idea do proxecto plural que vamos a querer construir. Ben, como mínimo, insisto, incumple os acordos de Vigo de democracia territorial. Non hai territorios importantes, non hai territorios grandes e pequenos, todos teñen dereito á súa representación e aquí, máis que en ningún outro lugar, esa representación debería ser posible e necesaria. Hai outras cuestións que engade. Eu creo que o feito da defensa colectiva que acaba de facer Gladys, eu creo que é moi clarificadora, e isto sí que pon en riba da mesa dous modelos que son alternativos. Hai un modelo que é proporcional e hai un modelo que é mayoritario. Punto. Esta é a cuestión que está en riba da mesa. Si unha parte con que teña un voto máis que ademais se pode arrogar a totalidade da representación do proxecto, ou estamos obligados a integrar, a darlle voz ás minorías. Vamos a construir un proxecto sin darlle voz ás minorías. Ben, é unha gran decisión que temos que tomar aquí hoxe. E vamos a elixir un modelo que, en esencia, é de listas que reproduce o modelo do Senado, que lle dá unha representación sobreproporcional ao Partido Popular no caso de España. Esta é a idea tamén da pluralidade que estamos defendendo. Ben,
Unha das cuestións que debemos tocar, obviamente, as emendas se discuten una a una e isto parece que as emendas se producen no vacío e se producen en un determinado contexto, con unha determinada cultura política, con un determinado desenvolvemento das ferramentas e creo que deben ser coherentes co resto de plantexamentos da organización. En ese sentido, por exemplo, eu creo que, valorando as virtudes das listas abertas, de que cada un pode elexir ao quen queira, eu creo que ten a desvirtude de primar as individualidades frente ao proxecto colectivo, de primar as ideas particulares frente ao proceso de elaboración. E creo que reflite moi ben o que é a política nos tempos do Twitter. Abonda con un lema e xa temos a campaña montada, non necesitamos debatir ideas máis complicadas. Por último, eu estou analista de máis alá, como bastantes de vos sabedes, e teño que decirvos que se hoxe tomara que tomar a mesma decisión, que tomara que tomar a decisión que tomei en aquel momento, volvería a tomar exactamente a mesma decisión, e volvería a tomar a mesma decisión exactamente polas mesmas, gracias, Octavio, polas mesmas razóns que a tomei aquel día. Volvería a tomalo porque na primeira reunión de esa lista o que se nos dixo era que o criterio de proporcionalidade que estaba aprobado no plenario e refrendado por os votos de todas os que votaron a máis alá e os que non votaron a máis alá de todas as escritas non valía, que había xente que nós soliños íbamos a decidir que non entraba, non cabía en esa organización porque había unos verdaderos confluintes que tiñamos o dereito de vetar, de excluir e de poñer fora da organización a aqueles que eles solos decidían que non formaban parte dese proceso. Como mínimo, eso incumplía o noso regulamento e se incumple o regulamento, ninguén me vai a obligar a votar en contra do que aprobamos todos colectivamente. Eu respetarei o que se vota aquí e respetaba en aquel momento o que se estaba decidindo. Pero, ademais, isto originalmente era unha candidatura de consenso na que eu pensaba que participaba, pero non, era un sistema claramente mayoritario, en que unha parte da organización se arrogaba o dereito de decirme a min, de obligarme a min a incumplir o regulamento e decirme que o criterio de proporcionalidade non íbamos a saltar e, por exemplo, íbamos a propoñer 9-3-1, en calquera caso, sin ningún criterio de proporcionalidade e se acaso lle dábamos un posto aos outros, o que a nos parecera ben, sin máis criterio que iso. Pero é máis. Gonzalo, sei que son varias emendas xuntas, pero levas 5 minutos. Vale, xa acabo. É máis. É máis, cando preguntamos debate das ideas, cando preguntamos, pero isto a que criterio de proporcionalidade responde? Javier Octavio dice, no tengo que explicarlo, que esto es un debate político y esto es una propuesta política. Sí. Ese é o debate. Eu preguntei cual era a proporcionalidade. Non necesitamos ninguna... Non necesitamos ninguna proporcionalidade, esta é unha proposta política, do mismo modo que en unha das reunións Iago Martínez dice, sí, Por favor, finxímonos o debate que estamos tendo, por favor. Gracias. Se a proporcionalidade se aplica a Marea Atlántica, se cuestionará a continuidade neste proxecto. Se se aplica o acordado Marea Atlántica, do mismo modo,
Do mismo modo que cando estábamos na mesa da confluencia e todos pensábamos que iba a haber primarias, o que se presenta é un simulacro de primarias que presenta ali, pon encima da mesa Miguel Garea, e que o único que nos permite decir sí ou no a unha... Non fixemos primarias, eses son os nosos principios ou non son os nosos principios. Que estamos dicindo en Madrid con Carmena? As primarias forman parte da nosa identidade e o que fixeron ali era poñer en riba da mesa un documento que o único que permitía era validar ou non unha lista que foi negociada por os mismos que non quixeron que se pudera someter ese proceso a primarias. Isto é o que estamos dicindo ahora. Queremos un sistema monolítico, queremos un sistema de parte, queremos un sistema no que unha parte se impoña a toda a organización ou queremos pluralidade. Isto é o que estamos decidindo. Estamos dicindo sistema proporcional, cada un cos votos que lle den os inscritos ás inscritas ou unha parte se arroga toda a organización. Esta idea que contribuye mellor a crear un proxecto plural e de futuro. Vale. Pásame un recado da cafetería que hai traballadores e traballadoras contratados para un horario, para a hora de comer. Entonces sí que agradeceríamos axilizar os tempos para que os traballadores e as traballadoras que están agardando non tuveran que dilatar os tempos. Vale. Entón, por favor, vamos a ir, por favor, a votación. Vamos a ir, por favor, a votación da emenda 8. Votos a favor da emenda. Vou dar os resultados da emenda 7. 298 votos a favor, 258 votos en contra. Pasa.
Votos en contra. Vamos a votar agora a emenda 14. Votos a favor, por favor. Está? Votos a favor da emenda, a porta está. Sí, no. Vale. Está. Votos a favor da emenda 14. Acabamos de votar a emenda. Votos en contra a emenda 14.
Vale. A 18. Bueno, por favor, vamos a continuar ca votación, co cual aporta. E outra cuestión, vamos a terminar este grupo de votacións e despois vamos a rematar vamos a parar para o xantar. O xantar, por cuestións de horario, non pode adiarse máis das 4 da tarde. Xa sei que é moi pouco tempo, pero son os tempos que temos e os tempos que se marcaron. Eu, antes de pechar a sesión, quería agradecer, por un lado, ao voluntariado que está recollendo os votos, o seu traballo, as persoas que están levando o son, o seu traballo, sei que non lle estamos poñendo as cousas fáciles, nin as persoas que están levando streaming. E do mesmo xeito, as persoas que están facendo a traducción simultánea. Moitas gracias polo vosso traballo. Vamos agora, por favor, vamos agora á votación da emenda número 18. Votos a favor da emenda. Votos en contra da emenda.
Por favor, que se sente, faltan a votación as dúas emendas. Por favor, que se sente quen queira participar e quen non, que saia. Vale? A emenda número 20. 20 e 22, sí. A 20 e a 22. Defendéronse todas as emendas xuntas. Coidado. Non sei nin que emenda. 20 e 22. Estamos? Sí, pero de que? 20, tema. ¿Estamos? Sí. Vale. Estamos na emenda 20. Deixame. A emenda 20 é unha emenda sobre paridade no Consello e é de sustitución. Vale? É a que afecta a liña 5, a páxina 5, perdón, liñas 18 e 27. Votos a favor da emenda. Va. Votos en contra da emenda.
Vamos a proceder agora á votación da emenda 22. A emenda 22 é unha emenda de sustitución que afecta a páxina 6, liñas 15 e 19 incluídas. Votos a favor da emenda. Por favor, aínda non rematamos coa votación desta emenda. Votos en contra da emenda. Non, votaros a favor nada máis. Sí. Espera, por favor, os contadores e as contadoras están facendo o seu traballo. Agradeceríavos, por respeto a eles e a elas, que esperárades a que rematen para poder salir e poder baixar as mans, vale? Está todo correcto? Vale. Vale. Volvemos, por favor.
Volvemos. Vale, volvemos, por favor. Tendo en conta que volvemos a retrasar o horario unha vez máis, volvemos ás 4:30. Por favor, todo o mundo puntual. Os resultados danse despois, están sumando. Están sumando eles. Lo que sumen, danse despois.